Ben, bo día. Moitas gracias, señor presidente. A mediados do mes de febreiro, Alternativa Galega de Esquerra recibía o aviso dos servicios xurídicos da Cámara, desta Cámara, sobre a necesidade de reformular a iniciativa que hoxe debatimos. Os letrados consideraban, e dende o noso punto de vista, o consideraban acertadamente, que era necesario reformular a iniciativa, pois contiña a imaxe de menores, de nenos menores de idade, e, polo tanto, conculcaba o marco normativo en relación ás leis de protección de datos de carácter confidencial en general, pero tamén, por suposto, dos menores. Reformulamos a iniciativa e esta é a que figura coas caras pixeladas, o fixemos nós, na documentación parlamentaria plenaria que se repartiu a todos os grupos e que, seguramente, así as señorías tiveron tempo para comprobar. A iniciativa, polo tanto, contén imágenes que foron publicadas na páxina web da Xunta de Galicia, contén imágenes que foron publicadas nos xornais de Galicia, en actos institucionais do goberno, en diversas visitas a centros de ensino de Galicia. Polo tanto, son imágenes públicas. Na primeira que está na iniciativa, se pode observar o presidente do goberno e o conselleiro de Educación sentados de xeito, dende o meu punto de vista, ridículo, en dous pupitres, tres tallas máis pequenos, atentos, aparentemente, a unha clase, eso sí, coas caras claramente visibles dos alumnos menores de idade e tamén, eso sí, con ordenadores lustrosos abertos nos pupitres. Nesa visita institucional non se fixo ningún tipo de anuncio de contido pedagóxico, por outra parte, nin se presentou ningún tipo de iniciativa. Simplemente, o presidente e o conselleiro se foron a facer eso que se dá en chamar a facerse a foto. Na segunda imaxe, esta xa máis coñecida como a foto de Palomares do conselleiro, en plena crise dos caterings dos comedores escolares e en plena pre-campaña electoral, o conselleiro asistiu a un comedor escolar a comer e a mostrar as bondades da comida dos caterings, eso sí tamén, nunha foto na que aparecen de xeito claramente visible e identificable nenos menores de idade durante o seu xantar. Na terceira imaxe temos a oportunidade de ver o conselleiro de Educación acollendo a un asustadizo neno que é elevado aos seus brazos, verdade? No que tamén se poden apreciar no fondo as imágenes identificables dos seus compañeiros de clase. Son a mostra das centos de fotos que cada ano os membros do goberno realizan en centros educativos de Galicia, pero non só en centros educativos, ainda que esta iniciativa se circunscribe a esta cuestión, sino tamén en centros de educación especial, centros de atención a dependencia, vulnerando de xeito, dende o noso punto de vista, de xeito moi grave, o dereito á intimidade e á privacidade dos nenos e dos adultos. Insisto, son só unha mostra. Nos, evidentemente, non temos nada en contra de que o conselleiro de Educación, de que o presidente de Galicia vaya e visite un centro educativo. E máis, nos consideramos que esa é a súa briga, realizar traballo de campo, visitar os centros, facer política, como se di, a pé de obra. Pero eso non ten por que ser recollido polos medios gráficos, nin ten que verse necesariamente acompañado por comparecencias públicas rodeados de menores ou de nenos e de nenas. Nos creemos que eso sobrepasa claramente unha acción política mínimamente ben intencionada. Nos mesmos tamén facemos visitas a centros educativos todas as semanas e non atoparán as súas señorías unha foto no que un diputado ou deputada de Alternativa Galega de Esquerda recolle unha imaxen rodeado de nenos ou de nenas menores de idade. E máis, os directores dos centros de ensinos públicos nos dicen reiteradamente e nos insisten que, por favor, se facemos algunha imaxen, non este diante ningún neno ni ningunha nena. Que curioso, non lle deben de facer a mesma recomendación ao presidente, ou quizáis o presidente ten capacidade para sobresaltar esa recomendación. A Lei de Protección de Datos de Carácter Persoal consagra a protección de menores prohibindo a difusión pública de calquera información numérica, alfabética, gráfica, fotográfica, acústica ou de calquera outro tipo concernente a persoas identificadas ou identificables. Polo tanto, as fotos que veño de amosarlles conculcan a lei de xeito clarísimo. O Real Decreto 1720 establece que para proceder ao tratamento de datos de carácter persoal dos menores de 14 anos requirirase o consentimento dos seus pais ou dos seus titores.
De feito, para dar cumprimento a este Real Decreto, os centros educativos remiten ás familias unha solicitude de autorización para publicar e empregar a imaxen dos menores nos materiais pedagóxicos do centro e con carácter e con finalidade exclusivamente educativa, como pode ser, por exemplo, a revista escolar, a ilustración de unidades didácticas, a web do propio centro, como é habitual nos centros educativos. E semella evidente que os actos políticos do goberno quedan fora desta autorización. É dicir, cando un pai ou unha nai autoriza a que se lle saque unha foto ao seu fillo nun centro educativo, non o fai para que sexa empregada nun acto institucional ou político dos membros do goberno galego. Isto semella evidente. Polo tanto, o emprego de imaxes de menores por parte e cunha intencionalidade política por parte do goberno, dendo noso punto de vista, é absolutamente inmoral, non solamente ilegal. Temos falado, e o facemos de cotío nesta Cámara, da necesidade de levar a cabo unha rexeneración democrática. E tamén temos falado, de xeito reiterado, dunha evidente falla de confianza nas institucións públicas e dos seus representantes por parte da cidadanía. Pero, dende o meu punto de vista, esquécese con frecuencia que todo acto político debe estar presidido por algo que é, a vez, moi etéreo, pero tamén moi sólido, como é a ética. E por moitos códigos, por moitas normas, por moitas leis que aprobemos, nunca avanzaremos, nunca poderemos avanzar, se deixamos de lado a ética. Coincidirán as súas señorías que as fotos que veño de amosar nesta Cámara afástanse moitísimo do que é a ética política. O emprego de menores con fins partidarios é, ademais de ilegal, ademais de inmoral, dende o noso punto de vista, absolutamente indecente. E, polo tanto, resulta contrario ás máis elementais valores éticos que debe ter un cargo público. Pero, ademais desta cuestión, ademais de tratarse dun feito claramente censurable desde este punto de vista, o emprego de fotos con nenos e con nenas por parte de cargos públicos é algo xa detestado pola cidadanía. Xa non cola. A xente xa non asume esas amables fotos dun cargo público abrazando ou collendo un neno no colo e non entende que iso teña que ser, dende logo, parte da súa actuación política. Xa non cola, a xente está cansa e, polo tanto, nos consideramos que esta Cámara ten a obriga de preservar a imaxen e os dereitos dos menores. Ten a obriga, ademais, de velar polo cumprimento da normativa a este respecto, que é moi clara e moi concreta. E por todo iso, creemos que, aínda que non sexamos capaces de chegar a esos grandes acordos aos que tantas veces se solicita nesta Cámara, aínda que non sexamos capaces de poñernos de acordo en cousas demasiado importantes, polo menos, tan siquera nesta cuestión deberamos de ser capaces de poñernos de acordo. Temos que ser capaces de defender o dereito á protección da imaxen dos menores. E por eso consideramos un compromiso ético por parte desta Cámara instar o goberno galego a establecer os mecanismos normativos necesarios para evitar, de unha vez por todas, a realización de fotos de menores durante os actos institucionais e políticos nos centros de ensino, e tamén a establecer os mecanismos normativos necesarios para evitar as comparecencias públicas diante dos medios de comunicación por parte de responsables institucionais ou políticos nos centros de ensino, nos centros públicos de ensino, coa presencia de alumnado menor de idade. Creemos que esta é unha petición razoada, creemos que é unha petición razoable e que, polo tanto, debe de ser acollida, neste caso, polo grupo maioritario. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Grupo Parlamentario Socialista, señor do Casar. Muy bien, gracias, presidente. Señorías, señor presidente, buenos días a todos y a todas. Señor Vázquez, o Grupo Socialista votará favorablemente esta iniciativa, por legalidades, sí, porque existe una ley que de algún modo recoñece este tipo de cousas dende 1900.